días, somos Irene e Martín e queríamos facerche unhas preguntas. Animoute algunha persoa a empezar a escribir? Sí, animoume unha profesora que eu tiña no colexio, alá en Barallobre, que é onde eu son, bueno, son de Mariños, de Fene, sabedes onde está? Ferrol, da Ferrol, pois ao ladiño do Ferrol, e unha profesora sí que me animou a escribir. E como falábamos en galego, pois escribir en galego, e a partir de aí eu xa empecé, xa tiña algunhas historias que eu lle contaba ao meu irmán, empecé a escribilas e daí seguí. Como se che creu a historia de Bruxa e Familia? Pois, porque despois xa vos contarei que a mí de pequena me decían que a miña avó era bruxa. E a mí picoume moita curiosidade. Entón, a partir de aí, empecé a investigar cousas de bruxas, a ler libros de maxia, que falaban de bruxas, e despois tamén, cando eu fun vivir á miña casa, onde vivo agora, que é unha casiña de pedra moi parecida do libro que escribín, empecé a ver toda a familia que había ao redor. Non só a familia humana, senón a familia dos animais, e a familia do que eu me imaginaba pola noite. E todo iso dixen, bueno, poñerme un libro. Hai algo da tua infancia que reflexes no libro? Moitas cousas, porque teño un irmán que se parece un pouco ao lobisome que hai no libro, e teño unha irmá tamén que se parece un pouco a un personaxe que se chama Rosaura, que tamén está no libro. Entón vou collendo cousas que eu coñezo e cousas que invento, pero no libro hai moitas cousas que sí son da miña infancia. Como se che ocorreu o capítulo das escolopendras? Porque eu de pequena collía moitos bichos, a mí gustaban moitos animais, e collía o todo. Meu irmán esmagaba o todo, pero eu collía o todo, todos os animais. Entón, cando collí unha escolopendra, meu pai díxome, solta, non sabes a historia das escolopendras? E contou unha historia esta que está no libro. Gustaríame saber como é o lugar onde escribes, xa que eu imaginote nun cuarto cunha mesa, unha lámpada en silencio. Pois mira, eu escribo moito, a mí me gusta moito barullo, mira ti. E canto máis barullo hai, mellor me concentro, mellor escribo. Entón eu poñome na cociña, que é onde pasa máis xente, nunha mesa, eso sí, nunha mesa larga, cunha luz, eso é verdade, pero como teño moitos animais que viven comigo, como nestes o libro, sabedes que vivo con gatas, entón as gatas veñen facerme compañía, a mí gusta escribir acompañada por todos os animais estes. Por que elexes de protagonista a unha bruxa? Coñecedes algunha? A miña avoa, e como despois a miña nai me dixo que me parecía bastante a miña avoa, pois escollín unha bruxa. Que libros lías de pequena, cando tiñas a nosa idade? Cando tiña a vosa idade, pois eu lía entón libros de xente daqui de Galicia, de Xavier do Campo, que é un escritor daqui de Coruña, de Gloria Sánchez, que tamén é outra escritora aquí de Coruña, e despois xa empecé a ler libros de outra xente do mundo inteiro. De pequena preferías ler contos ou que xos contaran? Prefería que vos contasen, pero como na miña casa non lles gustaba contar contos, tiña que lelos. Porque o meu irmán tamén quería que os contase, entón tiña que ler contos para contarlos ao meu irmán. Que libro me recomendarías ler? Pois mira, se vos gustan as bruxas, hai un libro desta autora que me gusta moito, de Gloria Sánchez, que se chama Sete casas, sete bruxas e un ovo, que a mí me parece que é moi divertido. Como te sentiches cando te entregaron o premio Manuel María de Literatura Infantil? Pois moi feliz. Tan feliz que invitei a todo o mundo a tomar algo, o que quixeran, zumos, Coca-Colas, calquera cousa, e fixe unha festa, porque vos que lestes o libro, sabedes que me gustan as festas, e que o único que eu sei cociñar ben son tartas. Entón invitei a xente a tomar algo e fixe unha tarta. Así de ben estaba. Estamos moi contentos de que viñeras ao noso colexio. Moitas grazas. A vos?